Este ciclo de talleres de educación sexual e afectiva ten unha participación de máis de medio centenar de alumnos do terceiro do Instituto Manuxa Malla, que se vai a promover durante estes días, empezaron onte. Trátase dunha iniciativa desde o Departamento da Consellería de Sanidade do Concello de Órdenes, e que, bueno, está dentro un pouco para ver como podemos atallar unha serie de enfermedades como poden ser preveir, como pode ser o de SIDA, e ao mesmo tempo, pois, que estes rapaces sepan as consecuencias que teñen as drogas e ao mesmo tempo, pois, bueno, que sepan que hai unha salida ás drogas e que teñan, sobre todo, unha conciencia moito máis san de poder divertirse e ao mesmo tempo de poder ter unhas relacións sexuais sin poder contagiarse unha serie de enfermedades de transmisión sexual, non? Bueno, estes talleres de educación sexual e afectiva vanse a realizar en horario lectivo e forman parte das actividades complementarias da actividade docente do Maruxa Malla.